Terra Activa é un grupo operativo, un proxecto de innovación que pretende desenvolver ferramentas para apoiar a persoas novas entrantes que se incorporan por primeira vez na agricultura. Xorde despois de, dunha reflexión sobre a situación demográfica do agro galego, despois de chegar á conclusión de que un dos elementos claves para asegurar a viabilidade do sector agrario en Galicia é dar complemento ao relevo tradicional nas explotacións agrarias. É necesario incorporar xente que procede de fora do sector, é dicir, que non se criou nunha explotación agraria, para dar continuidade en moitísimas comarcas de Galicia á actividade. Unha vez que identificamos o novo entrante, dotalo de ferramentas. Pero as ferramentas non son para o novo entrante en sí, senón que eran ferramentas para utilizar no asesoramento. Por eso, fixemos uns grupos de traballo e uns obradoiros nos que se traballou con técnicos de ASOACS, que ahora mesmo son as oficinas agrarias. Traballamos tamén outro grupo con cooperativas agrarias que tamén fan asesoramento a novos entrantes, e fixemos outro grupo con técnicos de consellería e tal, que traballan despois con isto, cos GDRs, todo isto traballouse para introducilos ás guías. Pero non só a falta de coñecementos técnicos. Desde o noso punto de vista, o que é crucial é que as persoas que entran, que queren emprender no sector agropecuario ou agrogandeiro, necesitan sentirse acompañadas durante todo o proceso, independentemente en que etapa do proceso este. Non só o asesoramento puntual, senón alguén que este ali durante todo o proceso e que lle preste puntualmente a axuda ou o apoio para atopar esa axuda en caso de que a entidade non teña as capacidades específicas. Sobre todo o que atopamos é que necesitan unha rede, un soporte, unha estructura na que apoiarse durante o proceso, antes, durante e con posterioridade do proceso, unha rede de soporte. Quizás a gran demanda que había entre os que coincidíamos ou fixemos de novo entrantes no seu momento era a falta de unión ou de contacto con xente que pudese asesorarte no que queríamos. Esa rede quizás, ainda que sea a nivel particular, sí que se chegou a facer e sí que temos contacto entre varias persoas que ao final son os que nos solucionamos os problemas entre nós, porque non está todo solucionado, e sobre todo en explotacións tan pequenas, temos a mesma burocracia que se fosen as máis grandes que hai. Entón, un pouco a nivel, ainda que sea moral, sí que temos un apoio mutuo entre un grupo de xente buscando solucións aos problemas de diario. Os resultados concrétanse en, basicamente, 5 produtos específicos. Por un lado, un catálogo de experiencias inspiradoras que escolma referencias en outros territorios europeos e tamén do Estado e mesmo de Galicia que poidan servir de inspiración. Por outro lado, 2 guías, unha de apoio ao acceso á terra, unha guía que de algún xeito sistematiza e estructura o que é todo o proceso de incorporación, dende a definición do modelo de negocio, a axuda cos trámites administrativos e, finalmente, 2 ferramentas digitais, unha de un portelo de apoio á incorporación que reúne en web o conxunto de recursos xenerados para o territorio das Mariñas e un visor xeográfico con un inventario de recursos territoriais. Lo que solemos hacer es intentar poner en contacto a la gente. Muchas veces no saben dónde acudir y encuentran el grupo y nos preguntan, entonces nosotros pues los intentamos orientar. Les intentamos orientar en los trámites, en esos inicios, y también les asesoramos en cuanto a lo que es a las ayudas. Luego, por otra parte, a veces surgen proyectos específicos. En el pasado tuvimos un espacio test agrario que servía para darles un campo de experimentación a estos nuevos entrantes, y hay veces que surgen estos proyectos que pueden ser de interés para intentar colaborar y aportar nuestro granito de arena en este tema
de ayudar a los nuevos entrantes.